Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. A ver, hoxe quería empezar o programa con moi dinámico todo, pero moi dinámico, pero unha cousa dinámica que flipas. É que aparte notas que ves un ritmo... Dixen veña, pero dinámico, pero claro, que pasou? Que tive unha dor, así como unha dor... Vaya. Unha doenza. Unha doenza Como rara. Marina. Sí, unha cousa rara. Como ven sendo aquí no pómulo, non? Aquí na... Pues non é que colleras uns kilos ti estes días polo que sexa. No. Que che creceran así os papos. Non. Polo que sexa, hoxe eu notei como unha dor terrible. Entón dixéronme os maxilofacial... Os médicos. Os médicos. Os máis iglesias. Os maxilofaciales dixéronme que tiña como unha moa do xuizo. Sí. Como atravesá. Sí. E que entón que me estaba tocando non sei que eu digo... E ti sin enterarte. Non son épocas para tocar nada. No, claro. E dixéronme que me estaba taponando as glándulas salivares. A mí pareceume todo de moi mal gusto. Significa que che vai a sair así como un dente de xabarín. Non, entón, a xente que vexa o vídeo podcast hoxe deste programa, que é o 172º do Como que non, para os amantes dos ordinais. Sí. Bueno, para os amantes dos cardinais. Os cardinais, pois estaba o cardenal Mendoza, estaba o cardenal Richelieu, todos os típicos cardinales de sempre. Bueno, que somos moi fans, sí. Nós non queremos tampouco deixar a ninguén fora. No, entón, que queremos... Porque este é un programa inclusivo. Efectivamente, ter unha audiencia e mirar por todos. Digo que hoxe quería empezar, entón os que... Bueno, a ver, tamén che digo, somos como que non convivir, o claro, sea, non, somos como inclusión que non. hasta certo punto, correcto, vale. Correcto. Pero digo que hoxe máis inclusivos que nunca porque teño así como un aspecto un pouco raro e a xente que me vexa no vídeo podcast vai ver que teño isto como máis hinchado que eu non sei se me dará pasado para o vindeiro episodio. Bueno, eu creo que non. Eu non sei, bueno, eu tal como cho eso, sin ser eu maxilofacialista ni oftalmólogo nin nada. Mal, non? Pinta mal a bueno, cousa. Eu Fillo de Cher en máscara. Como? non sei se escoitamos ben a Dani, pégate. Que estás como fillo de Cher en máscara. Pois sí, pode ser. Que bonita pode referencia. Pode ser iso. Eu prefiro unha cousa máis Hamtaro. Sí, bueno, eu estou vexome así como un pouco hámster. No, estás rollizo, estás, sí, claro, como Alvin y las aldillas. Efectivamente, mentre non se me poña a voz de pito, eu polo demais vou ben. Creo que non sei se tiña algo máis que dicir, hai si unha recomendación, que facemos recomendacións. Pero van a facer, perdón, Carlos, si que eu me meta na dirección do programa, pero non se che ocurrirá facer a recomendación antes de que da sintonía. Sí, pero sempre fago antes da sintonía. Bueno, tes días. Bueno, teño días, ás veces fago ao final do programa, pero hoxe que me acordo, digo que antes de que entre o convidado, que hoxe temos, hoxe temos reunión de antigos alumnos, temos o AMPA aquí, como era? O AMPA aquí. Pero isto falamos agora. Hoxe vou recomendar este xogo que se chama Coloreto. É un xogo de cartas para aqueles que estean escoitando por primeira vez ou como que non. Pois a min ocorreuseme facer recomendacións de xogos de mesa por se alguén está escoitando o podcast logo está aburrido e di que vou facer? Aburrido despois de escoitalo, Despois de escoitar, non que lles aburra. Non se aburre ninguén. Digo, pois o Coloreto, que é un xogo de cartas, vai de camaleóns. Claro. Poden xogar ata 5 xogadores e o que teñen que facer é recolectar camaleóns de distintas cores, vale? Ata un máximo de 3 cores distintas. Pero hai moitas máis no xogo, e no caso de que te pases de 3 cores, a partir de aí os camaleóns de máis cores quitan puntos. Claro. Bueno, unha cousa moi ben así explicado, moi ben explicado. Pero eu sí. tiña unha pregunta. Si eres daltónico, como fas? O sea, hai coloreto para daltónicos? Bueno, mellor Podes xogar Coloreto Valverde, por exemplo. Coloreto Valverde. Eu creo que non hai mellor introducción ao programa que este comentario de Dani Lorenzo. Comezamos o programa 7 da 5G ou 172 do Como que non, con a sintonía, unha sintonía preciosa, mira, para entrar a vivir.
Benvidos ao Como que non, estamos xa aquí no mundo do podcast. En directo. En directo pa nós, pa nós sempre directo. Pa vos pois tamén, por que non? Que o mellor pode un Quen vos quita a vos de que isto sea directo? Efectivamente. En algún lugar sempre será directo. Sempre directo. Hoxe temos sorte porque contamos cun convidado que nos custou moitísimo traer. Sí, eso é verdade, Pero non por nada, non porque sexa pouco accesible, senón por cousa da vida. En fin, que non, que a ver se tampouco é que nos custara cartos, que a xente non, sabes? Non, que non. É que custounos de que cadrar axendas. É que sendo en directo é máis complicado, claro. Claro, entón, aparte no podcast, porque nunca sabes cando tens que vir. Claro. Cando Cada vez ves? que alguén descarga o podcast e dalle a play, estamos aquí en directo. Claro. É como Luar, os domingos Galloso volve a facer Luar en directo, non é grabado. É como Rasomón, o domingo é un pouco distinto cada vez. Claro, entón o mellor quedas con alguén o luns, pero resulta que ven o luns e xa non estamos porque estás escoitando o podcast o mércoles. É Rasomón Galloso. No, que saiban que Carlos ten instalado unha podsinal Correcto. coa que chama aos nesa pulsera no reloj ese que leva. Cando hai algunha persoa que descarga o podcast, convócanos automáticamente a Tresancova. Claro. E aquí vimos a Tresancova a facer o podcast en directo. Que imagínate, o programa aquel que se descargaron 1000 veces a facer o Pois podcast, aquí, todos os a Tresancova, todos aquí a facer o programa. Pero nos encantados, porque temos unha audiencia home. que paga pena. Ademais, cada vez que vimos a facer o programa en directo pagnos, imagínate. Sí, home, aparte outra vez a comer o mesmo. Outra vez, veña. Bueno, maravilla, pero non quero eu irme, que xa levamos uns minutos de podcast pana. E agora chega o momento que todos agardábamos dende hai, eu polo menos un ano prácticamente. Bueno, un ano. Bueno, igual, non vou falar de tempo no podcast. No, porque ao mellor isto escoitase no 2050. O mellor pode ser 7 séculos. Ou 2 minutos. Pero o bonito é que hoxe está aquí unha das voces deportivas da nosa radio en Galicia, un home que ás veces que nos precedía antigamente, cando na época da radio, cando saíamos na radio, lembrades? Parecemos aquí o señor Manolo contando batallita. Bueno, acordades vos cando salíamos en la radio. Poñer o transistor, que está nos de como que non. Claro, pero a mellor estamos saindo pola radio tamén agora, que non sei, bueno, igual. Estamos moi locos. Todo que a min custame moitísimo esta tempada. A ver se coa chegada deste home consigo poñer os pés no chan, porque amigos e amigas temos hoxe, no como que non, de grandísimo convidado a Pedro Pablo Alonso. ¡Bravo! ¡Pedro Pablo! ¡Pedro Pablo! ¡Bravo! ¡Grande! Espera. ¡Precedente! Vou dicilo, Pedro Pablo Alonso, amigos. ¡Bravo! Sempre! Atleast, como dimos ingleses. Atleas. Sí que sodes inclusivos. Sí, somos inclusivos, sí. Bueno, tamén podemos decir Ask Himself. Achégate ben, Pedro, que non temos aquí O guest starring, que salía en moitísimas series. An introducing. Eso tamén. Eu teño bochorro. Iso é verdade. Súbelle un poquinho aquí a Pedro para que nos entre a tope. Bueno, Pedro Pablo, un ano in the making para que chegase este momento. Pero básicamente porque por fin sodes podcast. Sí, aí está. ¡Bravo! Eu non son de traballar máis dunha hora seguida. Claro. E para min vir aquí a traballar tamén. Efectivamente. Para min facelo contraataque e logo quedarme unha hora máis Pois un sí. domingo, iso non se facía. Eso é bonito porque quedas na radio, que como é xente, onde quedas? Na radio. Aí. Estamos todos ali, Na radio. nube, na radio. radio. Bueno, benvido, Pedro. Moitas grazas. A verdade é que tiñamos moitísimas ganas de que viñeras. Porque es un home que estivo precedéndonos durante 4 tempadas. Teloneiro. Era só teloneiro, pero non quería dicirlo así, pero é así, é verdade. Así. Bueno, ti tiñas máis audiencia que nos, pero era só Claro, teloneiro. Pasanos igual a nos no Malicia, que o telodeiro ten máis audiencia que o Malicia. Telodeiro, telodeiro, sí. Teloneiro. Bueno, pois nada, Madre e así todo o programa. sí. Así o que imos. Bueno, non sei se sabe a xente que nos escoita que Pedro Pablo Alonso é un home que ten unha relación, creo que sí, o saberá porque o dixemos noutras ocasións, que ten unha relación moi de moitos anos con varios integrantes do equipo do como que non.
Eu creo que Formal, además, esa relación. Sí, unha relación formal, unha relación Ibas a dicir entidades, con varias entidades sí, deste programa. Estable, relación estable non, pero formal sí. Claro, a min gústame moito porque cando estaba pensando eu como presentar este momento, dixen, home, isto merece unha sintonía Acorde, non? acorde ao momento histórico que estamos a piques de vivir. Ad hoc, que se di en inglés. Correcto, para os idiomas, para os que saiban máis os francófonos e toda esa xente. Sí. Eu dixen que bonita sería ter unha sintonía que nos leve a eses anos de colexio, de cando éramos menudos, de ilusións. De frío polas mañás. E dixen, sería maravilloso. Vendendo periódicos. De suspensos. Sí. Señor, cómpreme el periódico. Sería maravilloso, pero o único que atopei foi isto. A ver. Como que non presenta? Salvados pola campá. O reencontro. Bueno, Pedro Pablo Alonso, veña, imos quitar as caretas. Solamente pido non ser Zach Morris. No, vale. Solamente pido. A ver, polo pelo es máis. No, coño. No, o outro, o que cubría a cuota latina. Slater. AC Slater. A mí gustoume moito AC Slater nunha película que facía logo de Greg Louganis. Non, pero docudrama precioso. Vin unha intervención. Que mala pinta, Pedro, que mala pinta. Vin unha intervención dele en Brooklyn Nine-Nine bastante cachonda. Como As himself. Justin Diamond, que ademais morreu hai non moito. Ese E logo vos falabades de Mario López. Sí, Mario López. A cuota latina, AC Slater. A ver, daquela xa era unha serie aquela que estaba moi pendente de ter representación de diversas unha das categorías cinematográficas, tanto no normal como no cine 10 en números romanos, que é interracial. Interracial, efectivamente. Estáis con iso agora? Estou pensando en Zach Morris. Que era rubio, así, guaperillas. Claro, el lembro-me dun rapaz do colexio, que era igual a Zach Morris. Sí? Oh, que suerte. Seguro que lle foi super ben. Seguro que lle foi super ben na vida. Sí. Era veciño teu. A xente que suele ser guapa no instituto despois valles moi ben na vida normalmente. Iso é verdad. Bueno, pero que é tremendo porque é verdade. Era igual. A ver, o noso era como Salvados pola Campana, pero sin color, básicamente, sin alegría e sin color. Sen cuota latina. Pero é verdade, Pedro, ti sábelo ben, Pini tamén o sabe moi ben, que coño, chegou un momento no que conseguimos pasalo ben. Sí, moi ben. Non? Sí. O sea, quero dicir, eu co paso dos anos teño un recordo, penso nas gamberradas, nos momentos infinitos que pasamos xuntos, non tan xuntos, pero sempre no mesmo contexto. É tremendo que nos reunamos aquí porque, de verdade, a cantidad de recordos. Quero dicir, ahora mesmo nos os tres custamos moitísimo máis polo que calamos que polo que falamos. A ver, pero eu creo que antes de que sigades, hai xente que non ten nin idea de onde coincidistes, de que pasou, bueno, Pedro, que é o convidado, conta de onde ven a relación entre Alejandro Martínez Pini, Fran Rodríguez e Pedro Pablo Alonso, entre outros. Entrámbolos. Hai moitos. Somos de xesuítas. Notase moito que somos de xesuítas. Está claro que somos coetáneos. Bueno, sobre todo pola culpa eterna coa que cargamos. Son desde colexio de curas, entonces, ¿no? Sí. Curas e de pago. E de pago, ademais. Bueno, curas e de pago. Mira, eu con Pini son yo para un man. ¿Cómo que? Cando veñaba por aquí, que soguei cando era moi pequeno. Era moi pequeno él. Pedro mais eu éramos compañeros de bus, non sei cantos anos, pero penso que moitísimos. De clase, moitísimos. Porque ademais vos fixestes todo. Completastes o ciclo en xesuítas. Eu sí. Eu dende párvulos atacou. A mí gustou moi tanto que repetín cou. Eu tamén repetín cou. Ti sempre puxes mucho de... Eu quixen escapar. Porque non fixeran a excursión o ano anterior, entonces teño que facer excursión. Sí, eu repetín octavo e repetín cou. Gustabache, polo que sexa, non? Que va. O que lle gusta a capelán está comendo, o sea, que aproveita isto para... sí. No, bueno, que aquí hoxe hai que dicir... No, eu quero agora que me abriches a cancela, Pedro Pablo.
Quero dicir quen puido cometer a atrocidade de meter mermelada de fresa dentro dun bolo que sabe a donuts. O sea, por favor, fabricantes, parade xa de xogar a ser deus. Vale, xa está ben. O sea, isto só pode ir con chocolate. Que non lle chamen pancake. Eso, que isto é un bolo de donuts sin burato relleno de mermelada de fresa que non. Chámalle Berlina. Berlina. Como os coches, Berlina. Claro, igual. Pois mal, mermelada de fresa mal, ten que ser chocolate. Sí, É que gustame empezar a comer pola sobremesa. Sí, seguramente non. Pois se isto seguira outro día, pois ao mellor pilladerme collendo algo salgado. Ti como gustes. Ti Sí, no, eu eu estou aquí escoitándovos embelesado, pero claro, comento. gustaríame abrir o melón que puxo Fran en riba da mesa, que foi as gamberradas. Sí, por favor. Das que se poidan contar. A min hai unha cousa, seguro que Pedro o lembra igual que a min, que me fai moitísima gracia, que era unha cousa máis generalizada, pero claro, non sei, en jesuítas ata primeiro de BUP éramos sorrapaces. Home, Entón, claro, no paso de octavo a primeiro de BUP, obviamente estás aí como na flor da vida as hormonas e da sensibilidade. o cambio de edificio. Eu lembro perfectamente, ademais do cambio de edificio. O cambio de edificio era moi importante. Pasabas o pabellón de BUP. Moi importante. Cambiábamos de tiñades pabellón. taquillas, como nos americanos, non va. Taquillas de nada, non. Tiñamos a un señor que se chamaba Ubaldo que nos vigilaba moito. Grande, que faz descanse. Que en paz descanse, pero era un tipo fantástico. El sábado a las 8. Sí, era graciosísimo. Tiña un repertorio de amenazas fantásticas que era en plan, bueno, decía eso, el sábado a las 9. A las 9 era, non as 8. Sí, non, eras 9. Era magnánimo. Antes, castigoute máis. Pero era pola nova ou pola bella? Porque aí tamén, claro, no. as 9 pola nova, as 8 pola Pois bella. o que ia. De repente chega primeiro de BUP e claro, chegan as rapazas por primeira vez. Home, As vemos aparecer a cámara lenta, Claro. como nunha película de Jerry Bruckheimer. En movimiento, sempre ese movimiento. Pero o dato simpático é que aquel maldito día, todo Cristo apareceu duchadito e aseado, e pasamos a un novo estadio da hixiene personal, que era a convivencia coas mulleres. Todo isto sona moito a Almodóvar, pero era así ou non era así? era así. Vamos a ver. Anos despois, amigas miñas dixeronme que realmente éramos como cavernícolas. Eu rin moito. No, claro. Sí. Lembraremos que no pabellón de BUP había aquela pasarela que había unha resilla. Sí. E íamos a resilla. A que íamos a resilla? A baixo da resilla. Non imos dicir a que íamos a resilla. No, tampouco, non, porque A ver cara arriba. Simplemente a ver cara A ver, arriba. pero de verdade, cunha inocencia, ahora pensas que era unha cousa super inocente, en plan, claro, porque realmente é que éramos rapaces que moitos máis aló da vida persoal non tiñamos contacto directo a diario con rapazas, a ver, ¿no? estabades descubrindo a vida. Sí. O florecer. E logo lembro unha vez tamén que boísima que nos levaron a ver algo que se titulaba Sexualidad 8. Entón, claro, nos chegamos ali Que tal as outras 7? Moi ben. Nos chegamos ali frotando as mans pensando, bueno, xa hai 7 antes, isto xa debe ir. Isto vai rodado. Xa debe ir ao grao. E foi unha cousa lamentable sobre estambres, pistilos, mariposas, o sea, calquera cousa próxima ao ser humano e á educación que naquel momento requeríamos. Eu non sei se tedes a ver, eu que son pai xa os meus teñen uns anos. Resulta que cando eu veño de cole de curas tamén. Isto eu falo. Cal era o teu? Eu estive en Maristas. A competencia. A competencia. Esos son Carlos e Maiseu somos de Maristas. Esos son irmáns. Carlos e Maiseu somos de Maristas. Esos son irmáns, non son pais. No, É diferente, o sea. O galón é ser pai, non irmán. Isto non sei se acabarán nunha pelea de baile. Claro, estou imaginando como tiñamos non son máis grande que Heriberto. que dades na rúa para bailar e darvos navallazos. Correcto. Como se fose un musical. Pero quero dicir unha cousa, eu non sei se vos pasou, pero eu cando cheguei ao cole, no meu cole a vida era en branco e negro. Eu cheguei ao cole no ano 81. Vale? O sea, ti máis ou menos é un pouco máis novo que a nós. Sí, eu son do 77, pero un pouco máis. Vale, pero eu cheguei ali e a vida era en branco e negro. Eu lembro, eu non quero dicir, eu non paso. Estamos en Technicolor xa. Non é que o pasara mal no cole, pero as miñas lembranzas son anodinas. E logo, cando chegaron os meus fillos ao cole,
os coles tiñan portas de cores, plantas de cores, era como pasar do branco e negro ao Cinemascope sen pasar pola casilla de saída. Ademais daquela, isto vai quedar moi vigués todo, Capelán vai se marchar. Bueno, eu estou moi integrado na movida. Capelán está para cubrir a cuota de arriba. A cuota da primeira federación. A cuota da primeira federación, correcto. Maristas e compañía de María facían aquilo de que logo se xuntaban. Correcto. Sí, exacto. Vos tiñades. No, eu marchei. Vos sabíades a quen íades beber. Nos non. Claro. Nos non. Porque sesuitas e sesuitinas, por que non se xuntaban? Claro, eu agora vou a trasladar isto. Aí chegaba de todo. Xente de Calasancia, xente de... Podíamos facer un estudio. Se o levamos a Coruña é como cando estudias ou en Montespiño ou en Peñarredonda. Sí, ¿no? Que tamén un pouco esa movida, ¿no? Peñarredonda chicos, Montespiño chicas e despois ao chegar a certa idade que o momento máis apropiado para xuntar rapaces con rapaces que con 14 anos, Home, claro. como todo mundo sabe, claro, pois aí empezan a escolarizalos xuntos, que eso é maravilloso. Claro que sí. Pero bueno, vos lembrades todo con, quero dicir, lembrades os recordos son en cor. Sí, vale, non. Eu recordo unha música tan generalísimo a iniciar. Eu lembro moito a luz polas mañás, porque cando íbamos no bus, non sei, pola mañá chegábamos. Cando conducía o Trompas. Sí, había un conductor que vamos, se chamaba dá unha confianza ese apodo para ir en bus. Sí, que non imos preguntar por qué, porque calquera das opcións non son boas. Non son boas. É evidente que non son boas, eran outros tempos. Había máis libertad. O condutor pode ir fumando, había máis libertad. Pero sí que é verdade que pola mañá non pensaba eu que fora este o último programa da historia de Momo, pero non tiña previsto. Chegábamos ás 8 da mañá, era noite todavía, éramos moi pequenos e tiñamos media hora por diante para xogar e tal, entonces chegábamos a clase un pouco cansos. Pero eu lembro sobre todo a luz, o frío polas mañás e tal. O que sí é certo que pasan os anos e logo eu penso que de colegios así ou saes moi revirado ou saes moi na onda do colegio. Pero co paso dos anos é certo, por exemplo, agora eu atopome con Pedro, eu penso que el sentirá o mesmo. Hai moitísima unión porque pasamos moitísimo tempo e moitísimos anos xuntos, convivindo día a día. Esas son cousas que non se olvidan. Os compañeiros de clase daquela época, eu non sei se agora é así ou non, pero daquela época sí que é verdade que hai como unha unión porque as pasamos canutas xuntos, rimos xuntos, pasamos por experiencias moi heavy xuntos. O sea, son cousas que marcan a túa vida e que de repente pois é como volver a velo, que non sei, que Sí, aparte que logo nos vimos moitas veces tamén despois e sempre, pero sempre a alegría de atopar a xente do colexio, A ver, eu a xente que coñezo, non sei se vos pasa concretamente polo que fose en xesuítas, pero eu todos os colegas que teño, empezando por Pini, por vos mesmos, que estudou en xesuítas, case todo o mundo conserva moitísimo as peñas de colegas que ademais viñan de moi pequenos, porque e logo as peñas mistúranse moito entre elas tamén, Sí, pero os meus amigos de verdade son meus amigos do colexio. Claro, a pandilla é certo. E logo temos unha pandilla que a pandilla de Fran e compañía que tamén estamos, pues misturámonos tamén a veces, que temos moito contacto, moito. É unha pregunta que quero facerche, Pedro, como acabaches nisto? Como foi o camiño? Mais menos, así temos tempo. 5 minutos. Non vai. No, nisto aquí, no, como que non? Pois non, que me chamaches un día Iso é porque es un valiente, pero digo na comunicación e concretamente no deporte. Eu sabía que eu quería ser xornalista deportivo, pero estudiei ciencias políticas. Claro, é moi normal. Si, o normal. Por iso estás no como que non. Esa é unha razón. Porque non entrei en xornalismo. No seu día non entrei en xornalismo porque ainda creo que agora piden unha media que de todos. Terrible. Eu non puido das máis altas. Total, pero que facemos? Sí. Verdade que non se merece tanto, ¿no? A miña sobrinha dicía, o mellor quero estudiar xornalismo. Olvídate, esquécete. Esquécete que feita enxeñeira industrial, que eso a mí pasou o mesmo, tiven que facer ao final publicidade e custoume tamén entrar porque daquela era bueno, con algo era daquela, bueno, eu
eu non repetín COU, pero aproveis moi xustiño. O sea, que hai un 5,4 en selectividade, creo, de media. De media. De media, Se de media, facían, Teño un bueno, 5,4 de media. Porque tenías o mellor tiñas un 6 e pico alto En sesoitas non, tiña un 5,9 e outro saquei un 4 de Estaba arranxando, pero non. Eu sempre fui un tipo que economicei moito os esforzos. Iso está ben. Sempre Iso está economicei os esforzos, é algo que ven comigo de serie. Eu quería ser xornalista deportivo, sempre dende pequeno, Fran saberá que aparte Sí, no colegio. de verdade, sí. Nos estábamos en COU, estábamos Gonzo, Claro. mais eu e Rubén Rey, que agora é o compañeiro que tamén está en Onda Cero, Gonzo, Sí. que sabes todos quen é Gonzo, e tiñamos un programa de radio en COU todos os días en Radio Noroeste, que falábamos de deportes, un programa deportivo con Samuel Gradín, Sí. que era un asturiano que estaba fatal da cabeza, que é un gran tipo, e todos os días tiñamos un programa de deporte de 11 a 12 da noite estudiando en COU, non? Que é moi curioso porque estadísticamente pareceme increíble que hai unha xeración na que convivimos Pedro, na que está Pini, na que está Gonzo, na que está, por exemplo, Miguel Cuervo, que é un guionista fantástico. Rubén Rey, Rubén Rey. Carlos Macía, presentador de Carlos Tucumán, Macía. E somos todos do mesmo espacio-tempo. É moi curioso porque é casi un privilexio, poder encontrarse ou reencontrarse. Eu creo que no colexio tiñan que facernos algo. Sí. Están tardando. Aparte do bromuro. Ademais, o director do colexio da nosa xeración, que o director do colexio agora é Iván Mirón, da nosa xeración, terán que facernos algo, ¿no? Sí, como dixo Pini, aparte do bromuro. Do bromuro non imos falar porque eso sí que pechamos, É unha lenda urbana. Non, eu lembro ben o tema ese. Bueno, pois temos que pasar a outra cousa. No, bueno, imos pasar a outra cousa porque a ver, dixen que Ai, bro, muro, en la sopa. Ai, bro, muro. E hasta aquí puedo leer. Non, é que agora iba a dicir, non, agora contadeo. Porque xa Non, a ver, Era un cántico, Que eu non sei, Pedro, eu non sei, co paso dos anos eu non sei se foi unha especie de movida colectiva que nos montamos e tal. Pero foi. Imos ver que todo é moi psicolóxico na vida. Se pensamos que hai bromuro na sopa, hai. Hai bromuro na sopa, claro que sí. Pero foi unha excursión que fixemos despois de moitísimos anos, que non se fixeran excursións. A que unha fábrica de bromuro? Foi unha excursión a Madrid, lembro perfectamente, moi divertida, moi divertida. Fomos ao zoo. Moi divertida. A ver, con divertidísima. Bueno, eu lembro que innovando. Fomos ao zoo e fomos ao centro comercial La Vaguada. Bueno, que para aquela debía ser a hostia. Home, era. Deixáronos unha tarde no centro comercial La Vaguada. Sueltos, en plan. No, pero eu quero volcaron o tráiler. Dar un dato que penso que resume moi ben o desmadrada que foi aquela excursión e o simpática que foi. A ver. Que quero que imaginedes un pasillo dun colexio cun sacerdote que intenta conter a unha serie de rapaces que unha serie que son 120. Sí, 120. Unha serie, que pasan un culebrón. Que pasan por o seu lado esquivando como se fose un touro e moitos deles deslizándose polo chan e pasando impedindo que aquel sacerdote nos collera. O sea, que eran cousas de pasámoslo moi ben. Sí, bueno, o caso é que Pedro Pablo Alonso acabou querendo ser xornalista deportivo, acabache sendo xornalista deportivo e hai 4 tempadas. Non sei se ti o clasificas como un dos soños da túa carreira, ter un programa pola noite diario. No xornalismo deportivo ter o programa da noite, dirixir o programa da noite, é un privilexio. Unha alegría, unha sorte, e disfruto todos os días, Non sei se comecei para isto porque eu sempre fui un amigo que me gustaba sempre, e creo que mellor se me dá é o inalámbrico. O micrófono sen fío, a pé de campo. O pé de campo, sí, a pé de campo. Eso eu sempre Ti fixeche moito pé de campo. E zona mixta, esas cousas, non? Tamén. Esas cousas sempre se me deron moi ben. Penso que tamén o traballo máis sacrificado, do xornalista deportivo. Polo que, o sea, humildemente na miña opinión, é o menos, é máis como que non tens que facer, o sea, chegas e falas. No, pero no sentido de que, bueno, non si eres Pipí Estrada. Claro, no. Home, aí tens unha serie de compromisos. Sí, pero eu teño unha con Pipí Estrada moi boa. Sí. Por favor, adiante. Se podese contar? Sí, imagino que sí, non lle parecerá mal a Pipi. No, mira que le escoita moito. Sí, descarga sempre. Pipi necesitaba tickets.
Tickets para Tickets. justificar Para algo, non? justificar. Polo que Sí. sexa. Para uns gastos. Claro, eu dixenlle, Pipi, podemos arranxalo. Xa prescribiu isto, non? Eu falei con Kiko, un amigo meu, Kiko Joaquina, obviamente, sabes? Pipi cedeu no restaurante La Joaquina. Ajá, bueno, moi ben. Bueno, mira. Unha conta longa, debeu Sí. ser mariscada. Conseguir, claro que ya Kiko O piparamente que se di, non? Sí, o piparamente, o piparamente. piparamente. Sí, Bueno, sí, pero pois digo que acabaches ti tamén narraches moito partido do noso señor Sí, tamén. sí, Gustache iso? seguramente o que menos. O que menos? Vaya polas ánimas. Bueno, Sí. pois prepárate. No, é que estou moi fora. Non, a min gustame moito dirixir porque mandar sempre está moi guai. Sí. É algo que é moi divertido. A min gustame moito mandar. Se tes unha xente para Con mandar. látigo de Claro, o importante é mandar é ter xente para mandar. Porque Sí. mandar para ti No, bueno. como que Bueno, no. eu son autónomo. Pero Tamén che mandar digo. está ben, elexir ti do que falar tamén está ben, iso é importante. Presentar obviamente está moi ben, pero a mí a chispa tal, o ser inalámbrico, ser o reporteiro de rúa, está guai, Bueno, Eu podo sí. unha pregunta máis solo Sí, sí, adiante, porque sí que adiante. teño interés especial en Pedro Pablo de todos os anos de carreira que levas, cal foi o momento deportivo que máis che marcou para ben, digo, o sea, si a Liga do Depor, si algún ascenso, si eu que sei, algo no que estiveras ti que diste, acórdome deste día que foi espectacular. Buah, que hai moitísimos, porque Sí. ao final ti involucra. Eu lembro, mira, a mí non me gusta nin hockey a patins, non me gusta. Non teño nin idea. Non eres forofo, digamos. Non son forofo, non teño nin idea. Non tiña identificación con o Liceo, pero estive unha vez en Italia 4 días narrando unha Final Four do Liceo que quedou campeón de Europa. Sí. E goceino, bueno, gozámoslo moitísimo todos, non? Pero claro, é que ti estás aí e te involucras, Claro. Sí, un pouco que te deixas levar, Te deixas o sea, levar. que si estás narrando Sí, un sí, Arousar enteiro a pé de campo e de, pues teño simpatía por estos, ao final. No, sí. hai moitos momentos, a verdade Sí. que pensas hai moitos momentos. Pero tamén hai no contraataque agora cando falamos as entrevistas que facemos, poder ter a xente. Non sei, hai moitos. A min gustame moito porque eu son un pouco de gustame moito, creo que son dos que cree que a radio ten que sair moito fora, non? A radio ten que sair do estudio, máis a día de hoxe. Cando fago un programa en exteriores eu gozo. Eu facendo, por exemplo, que a xente sempre me di por aí, todo o mundo sabe que eu son de Vigo e obviamente pois eu son máis do Celta que do Depor. Sí, home, non pasa nada. home, Nadie a ver. perfecto. É así. A ver, pero, Galán non é máis docente que o Depor, non pasa nada, a xente sábeo. Claro. Quero dicir, pero non sabemos de quen é. Non sabemos, non sabemos, non Tampouco sabemos. sabemos. Non sabemos. Pero bueno, eu son máis do Celta que do Depor. Pero por exemplo, os directos que fixen co Depor, un directo que fixemos unha vez en Riazor de un programa con Tino Fernández, con público, foi unha gozada. Sacar a radio a xente, eu creo que temos que sacala máis. A merda do COVID pois impedimos, ¿no? Porque nos estamos sacando moitísimo. E co tema da COVID, pois hai tantos medos que xa non sabes o que se podes invitar a xente, senón os clubs ponen moitas trabas tamén agora, porque Sí, hai que como se agardar. contaxe un xogador, pois Claro, hai que agardar un pouco máis de tempo para ver se a normalización é real. Sí. Porque aínda que xa ás veces se pode, tamén a xente que vai non está completamente segura de ir aos sitios. E iso tamén é unha parte do que ti fas e das institucións e tal, e logo tamén a xente que vai como público que ás veces aínda ten medo. pensa dúas veces. Eu creo que agora a día de hoxe é máis problema, por exemplo, no deporte dos clubs que teñen medo, normal. Eles viven en burbullas, case, ou deberían vivir en burbullas por todo o que se son. Deberían. Entón, non deixan moito, non parades de comer, Sí, no, claro, que ti falas moito. Bueno, non te preocupes que Eu veño con fame, Pedro. despois do programa deixámoste unha un berlina. bollo con salsa. Boísimas Con con tomate. mermelada. Sí, con Sí. mermelada de fresa espectacular. Bueno, Vamos. íbamos facer unha cousa, xa que estemos a Pedro Pablo Alonso en esta tempada, estamos adaptando no primeiro programa, na primeira visita, algo do que aproveitando algo do que fallo no seu convidado, imos abrir unha sección neste programa que eu, a ver, non me daba máis a cabeza. No. Entón decidí titulala Pedro Pablo en goles. Moi ben. E ten, Moi ten bo unha sintonía título. que é super original. Dalle Pini a sintonía. Cariña goles. Pero esta é a parte que non coñece a tema. Espera, que fale, que non escrita. Ah, bueno,
na Radio Galega Podcast. Bueno, nesto que estás escoitando. Agora no aire. Ahora que es esa. Pedro Pablo Goles. Dirixe e presenta Pedro Pablo Alonso. En goles. ¿Qué querías decir agora? Que senón estaba Yo tocando que así. No, que querías explicar que isto non o sabe a xente. Que ao principio da sintonía non coñece ninguén. A xente coñece isto, pero ao principio Ese non. cacho. Va, bueno, E pero agora di a canción di unha cousa que está moi guai, que di We are the obsession. claro, é que titúlase Obsession. Sí. Que é unha We are the obsession. somos a obsesión. Bueno, É un temazo, sí. un temazo. Sabes que iso utilizouse De que- moitísimo, digo cho despois. Utilizouse moitísimo Fai un Sazán, Frank. nos anos 80 Que é un Shazam. en moitísimos programas deportivos en Estados Unidos utilizábase moitísimo Obsession para moitos programas. Creo que Igual que o Sirius de Alan Parsons se utilizou para moitas cousas. para o claro. Chicago, para o No, pero para moitos máis para deportes. moitos, vale. sí. esta Que hai sintonía un xénero aí como de música deportiva, ¿no? é cousa de Paco Lodeiro, tamén creo. Sí. A ver se logo me corrixe alguén, pero eu creo que isto foi cousa de Paco Lodeiro. Esta sintonía foi cosa de, bueno, a ver, Escoller a sintonía do Do Galicia. en goles. Ou Paco Lodeiro ou Carlos Blanco. pode Teña ser dúbida agora. a Carlos que pode ser de Carlos Blanco tamén, que estivo nunha época, bueno, non o sei, Veña, como estamos en directo, que Sí, bueno, que chame, un que WhatsApp. chame, que chame alguén, claro. Que chame. Bueno, Hai eu- un teléfono aí, que chame. Eu decidín que como Pedro Pablo Alonso está feito a facer ás veces, agora menos, pero estivo facendo moitísimos anos narracións deportivas. As narracións deportivas se teñen algo que as caracteriza son a propia actuación o que ven sendo a narración, non teñen unha cadencia especial. Entón eu decidín que o mellor era bonito ver como Pedro Pablo Alonso narraba deportivamente Sí. cousas que non sexan absolutamente para nada deportivas. Claro. Entón, atento aquí a la pantalla porque temos tres opcións, son tres situacións moi distintas. Eu quero que teñas en conta que a acción vai durar 2 minutos máis ou menos e necesitamos, como ointes da radio que somos, que nos narres e que Os 2 nos minutos. describas o que está acontecendo, pero con ese aire deportivo. A primeira opción que temos é unha entrega de premios. Concretamente é a entrega do Óscar ao mellor actor a Leonardo DiCaprio. Entón, nos imos tirala e como a xente, bueno, no vídeo podcast podedes velo, Sí, ver claro. como falla as dúas Ese cosas. non, idelo a ver narrado Pero na na voz radio de- ides ver perfectamente. Que dis pantalla, pero é video wall. Bueno, vídeo bolo que sexa así. Sí. Pois nada, imos ver que A fai ver, veña. Pedro Pablo Alonso. Dalle aí, se non sabemos os nomes inventas, non pasa nada. Aí está. Vamos a ver se vemos a De momento solamente ves a Pini de. These 5 actors have rewarded moviegoers with Home, fully esa é a. dimensional characters. Vai cantar, Some imos Tom chegar ao momento importante a noite. Vai dicir quen é. Vai dicir quen é. Vai dicir quen é. Imos ver porque chega o momento. Anda que está de Breaking Bad de fondo. Imos ver quen é. Está Ahí. presentando creo Pedro Pablo desde aquí desde o pé de escenario. Ahí Está vai. presentando os nomeados. A ver. Ten moi. Home, aí está Bryan Cranston, grandísimo xogador, moitos anos na NBA. Sí. Ben Matt Damon, formado na canteira dos Clippers, un gran tirador, especialista. Leo DiCaprio, non temos palabras, non temos que presentalo. Leo DiCaprio, que ven sempre aí coa tranquilidade do gañador. Michael Fassbender, sempre As cousas máis difíciles de narrar, Eu esas fixen- etapas que non eu pasa fixen un- nada. Eu fixen un Giro de Italia para a radio, que foi, Pero- esa sí que foi a mellor experiencia da miña vida. Pero en que se fija un cando Pero- fai pero- ciclismo? Hai que ser moi friki como a min, que eu coñezo os Pero ciclistas. imagínate esas etapas que son de transición, que non pasa nada, que non hai escapadas, que non. Que narras? Contas- contas- aí vemos como se chega o contas director cousas. de equipo a levar botellín. Contas cousas, contas deles. Facía moito Gracia García, que supoño que para ti e para moitos Sí. moitos dos xornalistas deportivos será un referente, cando decía aquilo de Máis que nada porque tiña un helicóptero. La serpiente multicolor, No, tete mellor- de la curse. Este era Javier Ares, que era o millor, narrando ciclismo o millor. Sí, sin dúbida. sí, sí. Bueno, Iso con García e imos- coa Ser tamén. Sí. Imos, bueno, Javier Hernández estivo en todas partes. O que molaba de esos de García. En Ares non E que o estivo, remate creo. de etapa, o remate de etapa tiña un helicóptero para levar os ciclistas.
ciclistas. Claro. Espectacular, Miraron Os despliegue. ciclistas pelexaban por ir Por no ir no helicóptero helicóptero. para volver pronto Claro, ao porque hotel. así volvían pronto ao hotel. E daban a entrevista en exclusiva. Pero baixaban no helicóptero. É impresionante. No helicóptero. Cando non había Giro nin Tour, iba co tulipán. Era o ciclista do tulipán, ia dicilo eu. Bueno, xa pasada temos o primeiro a primeira narración A ver, a deportiva. segunda. A min gustaríame Hai ver moito que non narro, que estou moi fora de ocorre. forma. Bueno, non pasa nada, estás collendo, fixéchelo moi ben. Esta aquí sei que é un pouco máis Tina complexa. no momento tamén pide paso, pues pide paso Claro, a Carlos, claro. que mellor está. claro. Micrófonos en fío. Hai, Claro. hai moita acción aquí. Bueno, hai acción. A ver. Eu creo que ademais é un reto para ti como xornalista deportivo narrar deportivamente un extracto de La verbena de la paloma. Que é unha zarzuela xusto a mítica, a de Don Hilarión, unha Qué morena. maravilla, por favor. Imos Non ver, trouxen a boina. imos ver que ocorre, amigos da radio. Aquí vai. Aí vai. Pedro Pablo Alonso narrando. Agora moito millor, Pini. Pues están combinando el jugador que tiene o xogador que ten o mostacho contra outro que ten o mostacho tamén. Van os dous do mesmo equipo, son de blanco. Falan entre eles, teñen o balón combinado. máis que un balón. Pois non sei moi ben o que. Cuidado que marcha. Cuidado que marcha. Pepe Capelán, micrófonos en fíos. Atención, porque está collendo a raqueta o xogador sen Importante, gafas, Pepe, xogador sen o de lentes. atrás, Sí. o de atrás, Atención, Pepe, ese é o sí. importante. Sí, aparece por detrás un Hai un xogador. tipo con sí. boina, Pepe, Sí. ese quen é? Un espontáneo, que acaba de saltar con Pepe, que fai manquiña ali? Non o sabemos. Non, é o de Pepe e Abelino, é o de É Pepe e Abelino. Abelino, é verdad. Abelino. Abelino que ven con avieses Cuidado que intencións. marcha, cuidado que marcha. Marchou, non pode ser. Soa música, Pedro Pablo. Non pode ser. Dende pé de escenario, soa música. Non pode ser. Don Hilarión canta. Marchou, canta Hilarión. Sí, canta, bueno, estamos vendo que o partido está detrás. O partido está detrás. Atención porque vemos que hai unha partida de mus. Ollo, acabamos de ver. Cuidado que chega o Sogo. Sí, seña, Chega o Sogo. Acabo de ver, se non me lembro, se non me trabuco, seña de pito dobre pode ser. Cuidado, leva dous pitos aquel, xogador de pito perdedor. Reacción no palco, Dani. Atención, porque hay chulapas y chulapos por todas partes. Chulapas y chulapos. Chulapos. Estas chulapas están patrocinadas por Steel. É un pouco Tom Hanks o Don Hilarión este, O comentario técnico sempre do noso adestrador Fran Martínez. O noso adestrador. Ainda non sabemos como non tes equipo, Fran. Ainda non sabemos, xa saben, está no mercado. Segue Hilarión. Pepe. Acaba de cambiarse. Hubo intercambio de camisetas. Parece que vai rematar o partido porque Pero hubo iso non é o intercambio de final. Non sei, estamos xa no. Isto parece a final da Super Bowl. Porque estamos vendo un despliegue Enfilan a de. entrada da botica. Enfilan a entrada da botica. ¿Qué está pasando na bancada? Maravillosa coreografía para poner punto final a esta retransmisión da verbena de la paloma por parte de Pedro Pablo Alonso. Todo equipo. Esta era moi difícil. interpretada por Tom Hanks. Sí, efectivamente. Esta era moi difícil. Bueno, gustoume moitísimo. A xente que se achega ao vídeo podcast verá exactamente que ocorría. Había unha partida de mus detrás da estea principal. Un fixo. Pero eran tres, non podían usar o mus, eran tres. Bueno, pero porque como é teatro non Claro. queren romper a cuarta parede. Entón, digamos que o Sabes cuarto xogador é o público. Sabes o efecto este de PlayStation dos xogos que cando De te realidad, achegas, claro. cando te achegas moito que está de costas, resulta que desaparece. Pois ese concepto. Ponen agora Eso que inventó uno Da Vinci na última cea. Eran 12, estaban los 12 puestos de frente. Pero que, Bueno, un pouco como a nós, non? Sí. Desaproveitando o a mesa. Metawall que di Zuckerberg agora, ¿no? insisto, qué pena que non que se perderan estes teatrillos de Pero como que se é perderá? que eu son así moi romántico da Sí, verbena, viviches da moito en verbena, Madrid, pero viviches da moito en verbena non, Bueno, o que pasa é que imos coa última, esta sí que é moi verbena, moi de fiestas narración deportiva. Eu creo que é unha escea que fala por si mesma. Prácticamente unha proba de atletismo. Creo que non ten explicación. Imos ver neste sintes a Pepe Villuela tentando subir unha escaleira. A última adiante, Pedro Pablo Alonso. Estamos ante o gran reto de Pepe. É o seu día. Pepe o sabe. Todo o mundo sabe. Imos, Pepe, todos estamos contigo. Está quentando Pepe, dando voltas.
Dando voltas, cuidado coa tibia. Chegaba un pouco tocado a tibia, pero semella que está ben. Fai un aceno de que sí, fai un aceno de que pode. Aí vai Pepe, é o seu gran momento. Vai coller o Pucho, ponse o Pucho, vai cara atrás. Prepárase, caíselle Pucho, Pepe. Pepe o Pucho. Aí vai Pepe, igual sen Pucho. Primeiro paso, ven. Aí está. Temos a medalla. Ai, que non vayas para baixo. A ver, non temos a medalla. Foi nulo, Pedro Pablo. Aí vai polo segundo intento. Aí vai Pepe, colle o Pucho. Claro que sí, Pepe, o Pucho é importante. Vai Pepe, colle o martelo. Pepe, para que o martelo? Confiemos en Pepe. Adeus Pucho. Imos Pepe. 3, 2, 1, da. Vai. ¡Sí! ¡Bravo! ¡Sí! ¡Medalla de oro, Pepe! Impresionante, amigos. É a primeira vez que creo que se narra en televisión. Seguro. En radio. En radio, En teleradio. En televisión, en radio, nunca narrou ninguén deportivamente. Nin en podcast. Un sketch de Pepe Villuela na vida, eso seguro. Moitas grazas, Pedro Pablo Alonso. Un aplauso, por favor. Gracias. Grande Pedro Pablo. Ai, bueno, hoxe vamos moi mal de tempo. Hai que facer as efemérides, porque claro, as efemérides son fundamentais. Temos unha sección de efemérides neste programa. Son efemérides aleatorias. Entón o que facemos é sortear unha data e un mes e buscamos que ocorreu e analiza Pini o que toca. Entón isto é moi bonito. E imos acoder. A verdade é que é precioso. Imos acoder o noso Moito ollo, Carlos, que últimamente estaban quendo moi altos os días, Sí. Imos acoder o noso xerador de números aleatorios que está por aquí e imos meter primeiro entre o 1 e o 31, vale? A ver que toca. Entón ti vas lle dar aí a xerar. Dalle, aquí, aí. E que números hai? 19. Bueno, non está mal. Xa vai caendo cada metade. Mediado. Sí. A ver, La niña bonita. E o 12 e dalle aí, a ver que toca. 19 de Febreiro. 19 de febreiro, caeu baixo este. Pois imos ver que aconteceu. E polo entroido, cae. Que aconteceu un 19 de febreiro. Isto é completamente real, obviamente, porque estamos vendo a Wikipedia. Nin hai nin trampa nin cartón. Non. Imos ver que aconteceu un 19 de A ver, febreiro. un 19 de febreiro, que pode pasar? Pois mira, un 19 de febreiro, a ver, se está en todo, aquí, que senón non me sai, aquí. Imos ver que ocorre, bueno, hai que dicir, Fran, que o 50º día do ano no calendario gregoriano, que é algo que che sempre me fascina. Que che fascina. Sí. E 31 máis 19, claro, 50º. mira, por exemplo, o 19 de febreiro de 1549 en Valladolid, o rei Carlos I crea o Arquivo Xeral de Simancas según Real Cédula. Eu creo que isto aquí tes aquí, bueno, Esto así ya expoñían a Fernando Serra. Isto é así. Nada, lembramos que ese día en Valladolid, ese 19 de febreiro de 1549, o rei Carlos I crea o Arquivo Xeral de Simancas según Real Cédula e solamente pode analizar isto o único Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! ¡Estás igual! Ti nos contas. ¿Qué tal? Sí. Ven. Me saludo antes. Sí, sempre. A educación ante todo, un pode ser un Para eso fue criminal. un colegio de pago. Por si non se había dito algo. Que nos dis? O malo do Arquivo Real de Simancas é que despois tuvo 2 tránsfugas. ¡A sección de Pini! ¡Bravo! ¡Ole! Esa sabía naquela. Ai, bueno, escoitamos Como aproveitou aí. Non tivemos a imaxe de Pini porque xusto fallou a cámara, pero non pasa nada, escoitamos a súa voz 12 a terciopelada. Quedan poucos minutos para que rematemos o programa. A unha? No, a unha no, agora xa non sabemos a que acabamos. Rematamos, xa vai rematando, que máis dá. Pero imos Corta e pega. Imos facer unha cousiña. Sí. Hoxe primeiro programa de convidado, Sí. programa polo tanto no que imos escoitar
a sabedoría dun grande. Temos consultorio, Capelán contesta co gran Pepe Capelán. Non tiña ganas de traballar. Pensei que cando decías quedan poucos minutos dixen, líbrome. Pois non. Efectivamente, queridos amigos, queridas amigas, amigues, todes, como sabedes, podedes enviar os vosos WhatsAppes, notas de audio, vídeos ao 604 029957. Ostras, non me mires porque No, eu miro para ti como se... Espera, vou chamar a Silicon Valley. Sí. Poñédenos aí o printeró. Aí, mira, esa é a túa cámara. Que temos uns becarios traballando ali en Google, que son os que nos levan todo o tema este de internet e das cousas. Como é o número? 604029957. Por certo, o número é real, Porque é real. Pensa que non, pero É o teu. No. Espera un momento. É da empresa. Espera. Por que non o chamades? Espera, cachi nada máis, mira. Chamadeo. Espera, es que senón Ahora vais a verás, acoplar todo. ahora verás. Mira, xa verás. É o de Fran. Mira, aí está, o 604 Número 02. real. Número real. Mira, vou chamar aí para que vexa. Espera que lle quito modo avión. Ah, vale, non lle quito, só poquito lle entón, quito. quito yo modo avión. Como ven que se está no modo avión. E ti vas chamar, ti chama. Entón vou chamar, Estou como meu pai, que non sei como se chama para marcar. Dalle a chamar. 604 No rojo, papá. No 9957, grazas. Quen Venga. é Movistar? Está chamando isto, mensaje. Está chamando. Está chamando. Consultorio Capelán. Mira, Mira. Carla, chama Carlos Tresandí da Radio Galega. Sí, señor, aí está, ves? É real, é real. Vale. É real. 100%. O que avanza a ciencia, é increíble. O sea, Unha pasada. Ahora chaman. Bueno, Sí, no, o sea, a xente mándanos E os avións non se caen. as súas bueno, teñen días. bueno, A xente, sí, a xente que non che colla no malo. Claro. Malo será. Sí, pois a Malísimo. xente mándanos audios, vídeos, o noso número de WhatsApp, que según, bueno, WhatsApp. WhatsApp, dixo a Mesa da Normalización Lingüística, ahora pola tarde acaba de decir que se di WhatsApp. Ah, bueno, pues entonces WhatsApp, ahí- ¿no? Como esto no podcast pode cambiar. Claro, pois a maior mañán dice WhatsApp. Pero bueno, eu por si acaso anticípome. Hai xente que está escoitando isto en 2050 Claro, e xa cambiou e o todo. mellor, por exemplo, en vez de decir sujetador, dice abrangue mamelas. Quero decir, vaite tías, a ver, porque andan cambiando É tanto. que non sí. sería branque, mamela. No, sabe Dios, non sei, pero bueno. Se ve en fin, pes, pois se ve pes. Imos escoitar que non temos tempo. Temos unha consulta, un vídeo consulta neste caso. Sí, vídeo imos miralo. Alén, unha consulta transoceánica. Veña. Imos vela, imos Dale aí. escoitala. Moi boas, como que non nerds. Neste caso eu máis que unha consulta, Sí. eu quero explicacións. A ver, Sí, o home, tema non é roubo meus pais para darches a ti. que non é noticia que tedes gran audiencia Sí, do exacto. Río da Plata. Entón, eu vou cambiar o idioma neste momento para que entendades isto. Vale. Temos o como que non a temporada, no cambié el idioma un carajo. Como que non la temporada 5G na radio, ¿ok? Entonces, tenemos 5G ¿Qué nos están queriendo decir? ¿Es esto acaso una indirecta? ¿Es esto acaso una teoría? ¿Es esto acaso un pedido de ayuda? Capelán, ¿algo que decir? Claro. Ben, Isto é bonito. Grazas, Carla. Ben, É casi unha consulta para Iker Jiménez, Claro. O sea, o que é unha consulta é para chamaros de tu casa a juicio, para poner un pouco de orden nesa habitación. Eso para empezar. O Non sea, estaba mal. Claro, no, pero para empezar un pouquiño de higiene, abrir esas ventanas que ventile un pouco estaría ben, Pero Tu Carla. casa a juicio. Con Que cariño. programas ves, Pepe? O sea, eu que sei, Que programas con ves? cariño, con cariño. Despois, Pode ser unha boa idea para que fagan un programa a túa casa a Suiza. exactamente. Non sei, existe tu casa a juicio? Sí, Yo existe. creo que Vale, sí, pois yo xa creo está, que vale. Existe unha de ordenar casa. Pois Pero eso. non é o mesmo. Non, pois parecido. Pero Que aparece? Un Porsche demandando a un colmado? ou algo así, Non, sei como é. eu solo sei que nese programa todas as casas teñen zaguán. Que non sei o que, pero todas teñen zaguán. Bueno, que eso explicareivos outro día por que teñen zaguán. Se queredes, Vale. próximo programa explico. Eso, pues, vale. Vale, entón, Rubén Blades era Pe- moi partidario do Saguán. sí, Pedro Navaja.
Ben, que perdo fío, Carlos, por favor. Isto é moi... Sin coger. Sin coger, claro. Isto para a xente que non é rioplatense falante, digamos. Teñen que saber que alá, pois, alén dos mares, non? No que é a quinta provincia galega, que é todo abrangue todo que é Argentina, Uruguai. Sí. O verbo coger quere decir, pois, practicar o acto sexual, de follar, básicamente. O sea, é dicir, entón eles dicen así como coloquialmente, che, coge tal. Entón, claro, cando veñen aquí e digo, cólleme iso, jajaja, se cogió la taza, jajaja, boludo. Sí, Ríse moito. Iso eu que traballei moitos anos en montaxe. Falando de coger. Sí, no, pero montaxe, era sí. outro tipo de montaxes. Vale. Era montaxes de stands e cosas así. Sí. Entón, cada vez que tiñamos que poñer un muro deses de madeira claro. que construíamos, eu estaba rodeado de moitos, traballei con moitos uruguayos. Sí. E claro, a primeira vez que me dixeron paralo, non se está movendo, paralo, pero paralo, claro. Era poñelo de pé. Eso, tardei 5 minutos. Pero Está parado. Claro que está parado. Que queres? Que se mova un muro, Como non vai a estar parado? Vou aproveitar tamén ao fío desto contar unha anécdota da miña amiga Julia, que foi a facer o Interrail con outra amiga dela, as dúas galegas. Sí. Argentina. Iban o Interrail por Europa e iban con dúas que de fora de Galicia. Entonces, entre elas as galegas, que iban no rollo este de dormir no tren, sí. e dille unha outra, le pusiste el pecho a la puerta, e as outras non entendían nada, pero como le vas a poner la teta a la... Claro. Bueno, pois o de sin coger, aquí no equipo, pois entre que temos dous casados e con fillos, outro que vai a ser papá, non, xa foi. Outro que, pero o convidado sí, está, claro, o sea, aquí creo que o que máis posiblemente foron os dous. E eu que no podcast non se sabe. Cando nacín, meu pai preguntou ao médico que é neno ou nena, e dixo o médico, é solteiro. Aquí o que máis sin coger esta son eu, así que pues, bueno, nada. Carla, grazas. Interesadas privado. Carla, grazas por chamarnos. Grazas, Carla. Grazas por lo debuxo que nos deches hai uns episodios que o temos aquí guardado. Despois tenemos que poñelo en algún programa, para adornar. Temos que marcharnos porque temos a sorte de que hoxe, como sempre, temos música en directo e temos presentación de novo traballo, pero antes de pasar a iso hai que dicir que estivo Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fran Rodríguez, Fernando Requerre ven para o próximo episodio, non se preocupen. E como non, Pedro Pablo Alonso, ¡Bravo! Ves para a semana, bueno, para o próximo. Veña, Podemos gravar dous seguidos que nadie se vai enterar. Veña, 3. Nunca faría iso. Se che parece, facemos 3. Nunca faría iso porque é moito traballo. E imos rematar con música en directo. Temos a presentación do seu novo disco, Oráculo. Ela estivo aquí hai 3 tempadas e dixo, en canto teño o disco, paso polo como que non, e cumpriu coa súa palabra, muller de palabra. Dentro de non moito terémola aquí tamén, pero na mesa como Pedro Pablo para que... Moi vigués se está quedando isto, Sí, bueno, chico, creo Moi que... vigués se está quedando. Bueno, hombre, vamos protestar. De verdade. Ari Magritte está connosco e interprétanos agora Luna y Sol. ¡Bravo! Allá donde luna brilla sin sol, sin tener que sentir cómo queman sus besos, allá donde el sol a la luna perdió, por no ver bien su corazón. Brilla el sol, pero Luna huyó despistada y ahora vive perdida en la nada. Sueña con derretirse el calor de las lágrimas
allá donde aconteció el milagro, que mi